¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. Como todos los días estamos en el espacio en portada, aquí en Televinyo, para comentar un poquito la actualidad. Esto toca a miércoles, es día 15, el día en el que se conocen en detalle, por ejemplo, algunos datos de la inflación señaladamente relacionada con la cesta de la compra. Es el principal de los asuntos que destaca el periódico en su portada, también otros que leemos de inmediato. ¿Quiénes están hoy para comentar las noticias? Pues tengo el placer de saludar y dar la bienvenida a Antonio Troitiño. Antonio, ¿cómo estás? Muy buenas. Buenos días, gracias. Un placer también saludar a Pepe Araujo. Hola, Pepe. Hola, Antonio. Y encantado también de saludar a Natalia González. ¿Cómo estás, Natalia? Buenos días, muy bien. Un placer. Lectura de los titulares, pues venga, vamos a ellos. El primero destaca que la inflación, la alimentación está o cuesta hoy en Ourense casi un 18% más que un año antes, concretamente un 17,8%. En los subtítulos, por ejemplo, que los ourensanos no perciben la reducción o supresión del IVA en algunos productos básicos y acusan como la fruta, hortalizas, leche, huevos o aceite han subido hasta un 34%. También otro subtítulo para Juan Roig, el presidente de Mercadona, que reconoce que esa red de supermercados ha subido una burrada los precios en sus súper. Acompaña a esta información pues una fotografía obtenida ayer en la Plaza de Abastos. Una tendera mira los precios de las naranjas en su puesto de la Plaza de Abastos de Ourense. Ahí la tienen. Tenemos otros asuntos también en la portada, por ejemplo, que los desalojados de Cisneros no podrán volver a sus casas en 3 meses al menos. Estamos buscándonos la vida, explica una de los 6 familiares afectados, o de las familias afectadas, mejor dicho. Lectura del apartado Más Noticias, empezando con la cita de que una madre sola consigue el permiso de maternidad y el de paternidad. Un ourensano de 100 años tarda 3 en que reconozcan su dependencia. Castrelo de Miño busca manantiales de agua termal en suelo no inundable. La negativa de los nacionalistas impide al gobierno reformar la ley Mordaza y también sube la tensión de la huelga de Amazon en el Reino Unido. No somos robots, dicen los trabajadores de la compañía. Y por último, Zuckerberg anuncia otro recorte en la plantilla de Meta de 10.000 empleados, que son unos cuantos. En lo alto de la portada, pues apartado político en clave local, con la carrera hacia el 28 de mayo. Hoy el protagonista ahí es el Bloque Nacionalista Galego. BNG, dice el titular, traza a súa estrategia para sacar a cidade da parálise. Hoy, en el apartado de las promociones y de las publicaciones del propio periódico, por un lado, Xornal Escolar, Os segredos da tele, por otro, Mentes maravillosas, la primera entrega, hoy con Leonardo da Vinci por solo €1 y el cupón del lomo. Son todos estos asuntos que forman parte de la portada de este miércoles, día 15, ahí la tienen en toda su extensión, con todos los detalles y con todos los epígrafes de la primera. Nos quedamos ahora con algunos de los temas. El primero de ellos tiene que ver con la cesta de la compra, con la inflación y con lo caro que se está poniendo todo, fundamentalmente también aquí en Ourense, con el coste estadístico de un 18% de media más que hace un año. ¿Cómo lo ves, cómo lo analizas, cómo lo valoras y cómo lo sufres, Antonio? Dúas cousas que me gustaría facer. Unha delas, a primeira consideración é parece que hai unha especie de confabulación internacional en favor da perda do poder político por parte dos gobernos. Cada vez hai máis vontade de que o poder económico mande e decida sobre o poder político. E vou explicar por que digo esta aparente tontería. O prezo dun limón hoxe no agro debe de estar entre 0,20 euros, entre 25 e 40 céntimos, máis próximo aos 25 que aos 40. E o precio dun limón hoxe no supermercado está a 40 céntimos, perdón, a 2 euros. Que alguén multiplique e verá o kilo. Que alguén multiplique e verá que o precio do limón multiplícase entre un 4 e un 8% dende o campo ata que chega á cesta da compra. Un limón ten moi pouca manufactura, é dicir, collémolo, pasámolo por unha cinta, retiramos os que están podres, que son moi poucos, e clasificámoslo por categorías. É todo o que ten. E iso multiplica ata por 8
o valor do precio deste limón. É dicir, que todo eso queda na cadea comercial neses que din que subiu unha burrada o precio da compra, que son os mesmos que non se sentan co goberno para negociar as pensións, por exemplo. É dicir, négaselle aos gobernos a capacidade que teñen para decidir e actuar nos mercados, por exemplo. É dicir, e podemos engadir canto tributa un beneficio empresarial, canto tributa unha SICAP e canto tributo eu con un ingreso que chega ao 23, o 24, o 25. É dicir, o grosso dos ingresos do Estado están sempre nas nóminas dos traballadores. E os empresarios neste momento especificamente, nunha actitud de rebeldía, non me siento a negociar las pensiones, yo ni paso por allí. Oiga, pero que me, es decir, yo me trasloco y me voy a traslado y me voy a Holanda, pero con una impunidade. Oiga, pero e usted deste país canto veu ganando? Canto é a súa fortuna? E aí que estamos diante da posibilidade de que a Unión Europea se vertebre e decida, por exemplo, políticas comuns neste sentido. Vemos como en Irlanda asentamos a unha destas empresas que despois dirá que vota a 10.000 máis e poñemos unha tributación extraordinariamente baixa. É dicir que agora mesmo os gobernos teñen moita incapacidade para ser capaces de facer fronte a esta situación que é absolutamente vergonzosa. Bueno, eu falaba do precio da alimentación, ao final o precio da alimentación prácticamente unha emenda a totalidade dos... Quédome con dos limos. Eu creo que simplifica perfectamente o que está sucedendo. Bueno, Pepe. Sí, a mí o dos limos me parece un exemplo magnífico, non? De todo o que pasa, porque ademais, por añadir algo a ese exemplo, é que na produción deses limos seguramente o que os produce, salvo que sexa unha macro plantación de un magnate que existen, non? Tamén, pero se o producen pequenos agricultores, ainda por encima cabe a posibilidade de que non cubran nin os costes de produción, que o compren, incluso que os chantaxeen a hora de... Desde logo o sistema que temos é imperfecto e en este mundo sempre van a pagar os mesmos, quer dizer, aqueles que non teñen a capacidade de decidir que é o consumidor final. Ahora mesmo eu penso que estamos en unha situación na que as políticas económicas fallan, quedase nas intencións ou quedase en titulares, por exemplo, cando unha parte do goberno di que vai a negociar con unha gran distribuidora, se ve que simplemente ou non teñen a capacidade o que buscan é o titular do día ou realmente estános engañando con ese tipo de accións que non valen para nada, ou se tuveran a capacidade non o fan. Quero dicir que cando a vicepresidenta do goberno ataca directamente aos grandes, ou senta na mesa, pero primeiramente ataca aos grandes distribuidores, esa acción non vale absolutamente para nada. Quero dicir que o goberno ten mecanismos para influir nos precios de outro xeito que non sexa só buscando titulares. É certo que os poderes económicos ahora mesmo é sempre, quer dizer, aí existe un conflicto permanente que queren manexar o mundo, sempre son ou a política ou os poderes económicos, e aí existen unhas mareas tremendas e eu penso que aquí que realmente pode facer algo para que a cousa se equilibre, por lo menos no mundo no que vivimos nós, é a Unión Europea, se realmente quere esa Unión Europea que marcan na Axenda 2030 ideal, non? Na que todos vivamos en armonía, o Ciudadanos é o primeiro e demais, teñen que poñerlle freno por exemplo, aos americanos que pretenden colonizarnos, ou xa nos colonizan con determinadas cuestións como, por exemplo, as redes sociais, que son todas deles, os datos son deles e demais, e a Unión Europea pode poñer freno con as tasas, con impostos, con restriccións a estas empresas e as grandes distribuidoras tamén, para que realmente os veciños de Ourense que non se lle subiu o salario tanto non teñan que pagar un 18% máis por a cesta da compra, porque ao final o que están é empobrecéndose, non? Vale. Natalia. Bueno, casi a reflexión global está feita, viaxou a Bruselas, Pepe, a ver si somos capaces de vir algo máis. Bueno, eu creo que tamén hai que decilos de un punto de vista máis doméstico, non? Eu creo que todos somos conscientes de que este é un problema que nos atañe, que temos na nosa orde do día.
Hoxe donde te gastabas 50 euros se tiñas unha compra para 3 días ou para 5, para case toda a semana, hoxe escasamente compras para un día. E iso realmente é unha preocupación. Se a iso lle sumas o prezo da electricidade, as subadas hipotecas e demais cousas, pois bueno, a verdade é que asfixiante non só para nós, o sea, para a xente que máis o necesita, é tremendo. O incremento de pobreza, cando teñamos datos da situación, vai a ser moi grande. E, dende logo, eu que sí coincido con Pepe en parte, é que isto nos trascende moito a nivel local, fan falta medidas a nivel do Goberno de España, a nivel das grandes multinacionais e tamén da patronal e os sindicatos e de todo o que sea relevante para que isto mude. Eu creo que onte, se non me equivoco, había unha cadea de supermercados que era Eroski, que anunciaba que iba a rebaixar o prezo de 1000 produtos, se non me equivoco. Non é que só o rebaixe Eroski, é que ten que haber unha normativa global para que haxa accesibilidade aos produtos e haxa control tamén de como se fai esa chegada dos produtos, de canto costan a nivel inicial, canto costa o seu transporte e logo canto é o prezo final, non? Porque aí é onde está a especulación dos poderes económicos e de outras persoas que obviamente o que menos lle importa é que a xente teña un prezo razoable que poda permitirse. Si que é verdade que dende o Goberno de España deberían tomar as rendas desto e tomar medidas efectivas, pero tamén é verdade que hai unha protección social durante os últimos anos importante, hai unha suba de salarios, de prestacións, que de alguna maneira sí que axuda a que o impacto non sea aínda maior. Mira, a mí hai unha cousa que me preocupa sobremaneira, non? E é que non somos capaces, non temos ferramentas nin tempo para poder facer un análisis con rigor. Por que sucede isto? Isto sucede, entre outras cousas, porque isto está en maus dun monopolio. Ahora mismo, os Limós cómpranos 5 grandes entradores a nivel nacional e a nivel internacional. Se te colles e te quedas con Mercadona, te quedas con Eroski, te quedas con Gadisa, te quedas con Carrefour e pouco máis, estes son os que compran. Estes son os que distribúen o 80% dos consumo alimentario que hai neste país. E os que venden son 5 millóns de agricultores. Se ti hoxe vas a unha gran cadea comercial, falo desde o coñecemento, é dicir, é a miña profesión. Ti hoxe vas a unha cadea comercial a ofrecerlles unha botella de viño, hai anos chegabas e decías, traolles este viño a 3 euros, interésalles. Hoxe vas a unha cadea comercial a vender viño e dinche, trae o viño, séntaste e dinche, o seu viño comprámoslo a 1,50. Interésalle. Se non lle interesa, marcha. E se lle interesa, con un compromiso. Non máis de 4 caixas en existencias, non menos de 2. E se non hai rotación, retira o inteiro. E se hai rotación, é usted o que ten que chegar e poñelo no lineal. E nós timos o lineal a súa disposición. É dicir, hai un monopolio. Igual que hai un monopolio na venta de carburantes. Vos vestes como a venta de carburantes, cando a gasolina vai subir, 2 días antes suben no surtidor. E cando a gasolina baixa, nunca acada os precios que tiña con anterioridade e, dende logo, non o acada 2 días antes de que chegue o camión. É dicir, hai unha situación de monopolio e hai unha situación de protección económica na que os gobernos teñen unha capacidade moi limitada para decidir. E despois hai un estado de alarma ao que todos contribuímos, dicindo que subiu moitísimo, etc. E a veces dicímolo con pouco coñecemento de causa e non creando unha certa alarma social. E con brevidade tamén, segunda ronda. Pepe Eu penso que ahora mesmo, referíndome un pouco ao que comentaba Natalia, de que sí é certo que se tivo que aumentar a protección social, porque apareceu moitísima xente moi necesitada, as últimas crises mandaron a uns niveles de pobreza elevadísimo moita poboación, pero non estou de acordo en demonizar ao sector empresarial, por exemplo, e xenerar estas políticas de que moitas veces o único que fan é buscar o voto. Quer dizer, hai unha serie de medidas que, por exemplo, adopta o Goberno de España que van encaminhadas a pensando no que non na economía do país, sino en aumentar o déficit público e en ese porcentaxe da población a que lle vamos a pedir o voto nas próximas eleccións xerais. E realmente o que están, desde o meu punto de vista, empobrecendo o país.
Enseguida, Natalia, permíteme un instante. Vamos con la pausa para publicidad. Anotei demonizar a los empresarios. Sí, ¿no? Vale. Enseguida. Volvemos ahora. De nuevo con todos ustedes, estamos en la segunda parte del programa. Recuerden, hoy nos acompaña Antonio Troitiño, Pepe Araujo y Natalia González. Estamos con el primero de los asuntos, sin duda relevante, el incremento de los precios, sobre todo en la alimentación. En Ourense, cerca de un 18%, concretamente un 17,8%. Bueno, nuestros invitados hoy han hecho varias reflexiones en torno a este asunto y nos queda un poco para cerrar el círculo, también la opinión de Natalia González. Abondando na última reflexión de Pepe, eu creo que os empresarios, as grandes cadeas, en xeral, teñen un papel fundamental. Teñen un papel fundamental xa non só dentro do incremento do prezo da alimentación, senón tamén en outras cousas máis positivas, que a creación de emprego, e tamén en proporcionarnos a todos uns bens que son esenciais. Por lo tanto, teñen que ser parte activa e protagonista. E aí eu non vexo nada negativo, todo o contrario. Unha empresa que queira, digamos, que vender máis ou producir máis ou ter unha maior rentabilidade, está claro que canto mellor faga as cousas, máis controlasa no procedemento, mellor políticas de emprego teñan e tamén mellor venda o seu produto e tamén esa axuda social, ese compromiso social que ten que ter a todos os niveis, co país ou a nivel local ou como sexa, eu creo que é positivo e que todos teñen que remar no mesmo sentido, os gobernos, os políticos, os empresarios e os cidadáns da pé, non queda outra. Bueno, la tertulia de hoy tiene un acusado perfil político, incluso militante en una parte, en la otra, pues no, que yo sepa. Militancia intelectual, sí. No, pero militancia orgánica. Militancia orgánica, no. Llegó. La última vez que estuvo aquí Pepe Araujo todavía no había desvelado, tranquilo Pepe, no había desvelado que iba a entrar en la lista del Partido Popular. Se barruntaba, pero no lo había dicho. La última vez que estuvo aquí Natalia ya se sabía que iba a ser formar parte de la lista. Incluso ya se sabía el número prácticamente. Bueno, y Antonio Troitiño quiere haceros unas preguntas. Venga, sí. Antonio. Antonio, eu e moitos ciudadanos, empezaría que a primeira das preguntas... pero isto estaba preparado, entonces. A primeira sería... ¿Estaba preparado, Antonio? No, os primeiros sorprendidos son eu, pero además ti ter moitas pero gústame a oportunidade. Mira, a primeira pregunta que vos querría facer e que a mí non me gustaría que me fixeran estuver aí é onde estades. E digo onde estades porque en Ourense están sucedendo moitas cousas últimamente, non? Eu non sei que vai pasar co Plan Xeral de Ordenación Municipal, se as torres de Copasa se van facer ou non se van facer, se vamos a facer un urbanismo social ou se vamos a facer un urbanismo que teña como finalidade que algúns se sintan cómodos. Eu non sei que vai pasar ca Plaza de San Antonio na que hai 200 veciños ou máis que non saben que vades a plantexar, se vades a plantexar recurrir ou non esa sentencia, se vades a ser capaces de chegar a un acordo cos veciños e indemnizalos, e eu creo que hai que trasladarlle aos ciudadanos unha sensación de ilusión e probablemente hai que cambiar os modos. Falábamos antes de como facer unha campaña. A min aterraríame hoxe ter que facer unha campaña porque eu creo que cambiou moitísimo a realidade social, como chegar aos ciudadanos deste país. E eu creo que hai que ser quen de explicarlle a Ourense que hai outra maneira de facer política, que non é a que se está facendo neste momento, que non é o escándalo, o jolgorio, a difamación, a calumnia, a falta de sensibilidade, todo isto, e que é posible que en Ourense haxa asentamento industrial, saber se ides ou non falar ca Xunta de Galicia, se ides a falar ou non co Goberno Central para celebrar convenios, se tides ou non empeño en que a estación de Ourense sexa unha estación moderna e se faga con carácter inminente, e aí termino. Caray, si ustedes ven mañana, ponen la tele y ven sentado aquí en esta silla Antonio Troitiño, no se extraña, lo hizo bastante mejor que un servidor. Vaya susto. Vaya cantidad de preguntas, cargou o carro, despois queixades vos das que pregunto eu. Vaya si que cargou o carro. Pepe.
Bueno, Antonio é coñecido en Ourense, moi coñecido, ademais, ocupou papeles de responsabilidade dentro da vida municipal e dentro da organización do Partido Socialista e bueno, sabe mellor que ninguén como funciona as organizacións, non? E en ese sentido, eu que podo contar de todo o que acabas a decir, da experiencia que teño e do coñecemento destes anos na vida municipal e do que teño falado nestes días e nestes meses con Manuel Cabezas, co que, como decías ti, me sumei ao seu proxecto e participarei na súa candidatura, de que precisamente, cando empezamos a falar das cousas importantes, unha delas é precisamente o Plan Xeral de Ordenación Municipal, non? E en ese sentido, este plan, sin ser o plan perfecto, eu penso que ten detrás unha inversión pagada por todos os veciños e hai que quitalo adiante, non? E hai que quitalo dándolle a maior seguridade xurídica e en ese sentido eu penso que é mellor ter un mal plan que ter a cidade sin plan como está ahora mesmo, non? Que a cidade ahora mesmo, que alguén quixera centrar a atención nas torres de Copasa, a mí me parece un pouco parecido ao que vos comentaba antes, que creo que non se debe demonizar aos empresarios, non? E eu facía esta expresión fai uns días cando coincidín nun restaurante precisamente con unha comida que tiñan de traballo os traballadores desa empresa de Copasa, non? E pensaba, esta empresa que o alcalde persigue e intenta demonizar é unha empresa que ahora mesmo xenera un montón de postos de traballo nesta provincia e fora en todo o Estado, incluso a nivel internacional, que levou unhas cotas de participación en proxectos internacionais increíbles e que penso que un concello como o Concello de Ourense, de non facerlle nada, o que non debería por menos é atacala, non? En ese sentido, non debería e o que está acordado no pasado, pois como o Concello de Ourense non ten capacidade para indemnizar, nin debería indemnizar o que está acordado no pasado, que foi un acordo do Partido Socialista e tamén un acordo do Partido Popular, pois debería manterse, non debería alterarse, porque o contrario significa indemnizar. A que te refires? O da Plaza de San Antonio? No, me refiro ás torres de Copasa que pretendían cambiar, non? Primeiro lle damos autorización para que construya unha edificabilidade, despois ven ao Concello e di que... En canto á Plaza de San Antonio, eu penso que é unha cousa que ven precisamente, non sei se che coincidiu a ti, pero ven da etapa, é un convenio urbanístico da época de Vegapombo, non? Un acordo urbanístico que se fixo coas monxas que logo pasaron a Rairo, non? E dese acordo... 1994. Claro, dese acordo urbanístico saiu ese conflicto que existe na actualidade, que se foi judicializando, que eu che digo que a mí me costou entender, é dicir, porque complicadísimo, non? O todos os procesos que foi pasando. Eu penso que a solución que ten que pasar concretamente para a Plaza de San Antonio, sin botarlle a culpa a ninguén, porque realmente aquí o que sale ahora mesmo condenado, digamos, é o Concello de Ourense en base a un acordo que se tomou na etapa do Partido Socialista, pero que viña de antes do Partido... Non me refiro na etapa anterior do Partido Socialista, sino na última etapa do goberno bipartito, que foi cando se lle diu unha licencia que ahora mesmo se cae. Vale. Eu penso que o que hai que facer, Antonio, con esa cuestión é buscar unha solución que non perxudique nin os intereses económicos do Concello de Ourense nin os veciños. E a partir de aí empezar a traballar pola cidade en unha clave máis de cidade de servicios, unha cidade que conecte co campus universitario e unha cidade que se volva a colocar no mapa que desgraciadamente este home quitou do mapa salvo por facer o ridículo. Natalia. Bueno, a ver si dou sintetizado todas as preguntas de Antonio. Sí que é certo que basicamente o que necesita esta cidade é alguén que saiba gobernar e que teña claro o proxecto de cidade. Durante este tempo non houbo rumbo para o urbanismo desta cidade, así estamos como estamos, non vamos a estar, porque o tempo pasou e creo que xa está ben tamén de mirar atrás e temos que mirar hacia adiante. Dende o Partido Socialista, en todos os temas que tocaches, témolo totalmente claro, tanto eu como Paco Rodríguez, como os integrantes desta candidatura. Sí que é verdade que urxe un plan xeral de ordenación urbana. Nos, cando gobernamos, sempre defendemos o urbanismo legal e sostible e de futuro, cuns eixos claros, nos que ten que estar a mobilidade, o chan industrial e un desenrolo normal que supere todas as fendas do pasado, que resolva conflictos urbanísticos que siguen vivos, que podemos botar a pelota uns a outros porque tivemos a legitimidade de gobernar, pero tampouco solucionamos nada con eso. O que hai que ter é un plan beneficioso para o Concello de Ourense,
para o futuro da cidade e para os veciños e veciñas, sexan da Praza San Antonio, da Chabasqueira, da Ponte ou donde toque. Hai que deixar de botar a pelota dun lado para outro, tomar as rendas do urbanismo e facer as cousas ben. Nos sabemos do que falamos, nese sentido. A estación intermodal, sin duda é unha das grandes frustracións que temos. Nos defendemos un proxecto de estación intermodal, ao que se lle deu o cambiazo, que vai ser dificilmente reversible, pero nos non vamos a deixar de loitar para que Ourense teña unha estación digna, goberne quen goberne en Madrid, en Santiago ou donde sexa. Creo que é o noso deber, creo que é o momento de facer cidade e poñer os intereses políticos a un lado e, dende logo, aunar non só o Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista, senón as outras forzas políticas, para que un plan sexa aprobado ca maior maioría posible e podamos tomar decisións que non nos podas perxudicar dentro de 10 anos. Antonio. Gustaríame coñecer os proxectos de un modo moito máis concreto. Refírome a que a estación de Ourense para min é un tema absolutamente global, é un tema que vai a influir de modo determinante no futuro desta cidade. A chegada ao tren aquí, o único que supuxo é que, como pasa por Ourense, para. Pero temos un pendello mentras todas as cidades de Ourense, perdón, as cidades de Galicia onde chega o AVE, teñen unha estación digna, unha estación... É dicir, Ourense viviu do tren durante moitos anos, é senlleira no tema do ferrocarril e estaba nunha situación lastimosa. A mí gustaríame poder oír, non están aquí os candidatos, que os dous teñen na súa axenda acudir a ver ao ministro do ramo. A primeira cuestión que teñen que facer é esta. No Plan Xeral de Ordenación Municipal, a ver, eu facía isto como unha evocación de cuestións, non unha resposta específica, pero o que sí creo é que tienes que cambiar o modelo de campaña, de verdad. Creo que hai que empezar a comunicar que a ciudadanía faltan 2 meses para as eleccións e de verdad, creédeme que non o digo como crítica, non hai ambiente de eleccións nin remotamente nesta cidade. E ou sodes capaces de crear esa sinerxia ou senón a situación é complicada. Esa é a mensaxe que dende o meu punto de vista vos quería trasladar. Bueno, que opináis? Eu, por exemplo, bueno, moi breve no tema da estación, evidentemente, calquera alcalde debería estar petando no Ministerio para construir a estación que todos pretendemos que sexa unha estación maravillosa para Ourense. Neste mandato nin tivemos un alcalde que fixera iso. E ao Partido Socialista, pois tampouco por a razón que fora non lle fixeron caso nese sentido. Pedro Sánchez estaba a outra cousa, pero eu o que podo percibir, decirvos que o primeiro acto que foi encontro veciñal co candidato do Partido Popular foi onte a unha parroquia do rural ourensán, uns veciños que decidiron encontrarse con el e me pediu que o acompañara e o que si sei que está facendo este candidato é tendo encontros con diferentes sectores da sociedade, con o movimento veciñal, movimento cultural, con o movimento empresarial, con todos, para escoitar e para propoñer. Quer dizer, eso a mellor non se visibiliza nos medios, porque non se chama aos medios para contalo, pero sí que no caso de Manuel Cabezas podo decir que está facendo ese traballo, que seguramente hai que comunicarlo moitísimo mellor, estou convencido. Vale, Natalia. Bueno, nosa estación intermodal xa non só a partir de maio nin de xuño, eu creo que non sempre tuvemos unha posición de loitar, de defender un proxecto digno e de calidade que xa tiñamos e, dende logo, que xa o estamos facendo xa non só durante este mandato e anteriores. Agora mesmo tamén estamos case en plena campaña electoral e un dos puntos importantes é ese, conseguir compromisos, petar nas portas que faga falta e donde sexa para que eso se faga unha realidade cando se tomen as rendas e se recupere o liderazgo institucional do Concello. Xa se fixo unha vez conseguindo a variante exterior, conseguindo que houbera un concurso de ideas para esa estación e que levara o nombre dun gran arquitecto como Norman Foster, aunque logo se devaluara o proxecto, pero podémolo volver a facer porque sabemos como facelo e temos todas as ganas, porque para nós, dende logo, xa che digo, foi unha das nosas grandes frustracións. E logo sobre a campaña, eu tamén opino, como falábamos antes, esta non é unha campaña ao uso como a de fai 10 anos nin 20 anos, desde logo que non.
pero sí que é verdade que se vai a ganar a pé de rúa, no tú a tú, e con propostas, non con lodo, nin con ruido, nin con fume, que é o que estamos acostumados ahora recentemente. En ese aspecto, dende logo, o Partido Socialista, neste caso, eu creo que ten ao candidato, a persoa máis cercana, máis propositiva e que, vamos, entre todos os membros da candidatura, nos imos deixar a pel todos os días, a todas as horas, por estar ao lado dos cidadáns e, aunque non se salgan as fotos moitas veces, que eso sí que concordo con Pepe, sí que vamos a trasladar que hai que ter ilusión e que hai alternativa e outro futuro para Ourense. Vale, pois estamos sobrepasando xa o noso límite de tempo. Que tal te sentiches na segunda parte así como un pouco periodista, Antonio? Pasáchelo ben? Sorprendido. Bueno, pois entonces misión cumplida, porque tamén hai que sorprender de vez en cando. Claro, se non vai todo sobre o guión, cal tocamos? A mesma pero máis cargada de bombo, como decían. Estuvo interesante. Bueno, entonces, estuvo interesante, gracias. Que Antonio pues tamén lle trasladara, en este caso, hombre, con fondo contido ideolóxico, como él recoñece, pero tamén desde a perspectiva menos comprometida en canto a siglas de que non hai que recitar argumentarios, pues pedíalle pues tamén que lle preguntara a Pepe e a Natalia o que xa vostedes escoitaron e viron. Pois deixámoslo aquí. Un placer, Antonio, até a próxima. Moitas gracias, boa tarde. Veña, Pepe, cuídate moito. Até a próxima. Natalia, o mesmo. Graciñas, até a próxima. E a todos vostedes, como sempre, a pasalo ben, amigos. Voltamos mañán a botarlle unha parrafada en torno á actualidade. A disfrutar, amigos.